E xa sabemos, os pican e outros non. Uns que piquen e outros que non, como di o refrán. E escoitar esta frase, claro, pensar neles o instante. De Herbón, non de Padrón. Pemento de Herbón. De Herbón. Iso, pementos de Herbón. Toda unha xoia única da nosa gastronomía recoñecida en medio mundo. Esta rica, sí, me gusta cuando los pican. No Reino Unido sei que lles encantan, pero parece que queren enganar o consumidor, vendendo que les chaman como a Padron Pip... A ver, no, Padron Pep... Padron... A ver, Padron Peppers. Padron Peppers. Padron Peppers. Pois iso, os Padron Peppa que venden aló, parece que non veñen precisamente de Herbón, mais ben son... Pementos que non teñen nada que ver, ainda que no aspecto parezcan os nosos, non son. Non ten nada que ver. Hoxe abordamos esta polémica que cabrea a moitos. Iso está mal posto. Iso as autoridades aí sí que podían actuar. Xa non sabe igual que xa é plástico. Que non nos toquen o pemento. De seguido, no Hora Galega. Mirad esta imaxe, atención, que atopamos en supermercados de Inglaterra, no Reino Unido, e chámanlle British Padron Peppers. Pementos de padrón británicos. A mí xa me peta a cabeza, claro. Normal. Quedaches alucinada co meu inglés. Sí, neno. Outro. Nivel alto, Dilo outra vez. British Padron Peppers. Peppers. É que... Non peppers, que esos son gaitas. Peppers. Peppers. Bueno, Eu póñeme en aprendín serio, hoxe xa porque inglés. a polémica está servida. Por moito que se parezan, se non nacen en Herbón, non son pementos de Herbón. E véndenos en Inglaterra como se foran de Herbón, e claro, soben o precio subíndose a un carro que non é o deles, así de claro. Pois imagínate ti como lle cabrea este conto os propios produtores de pementos de Herbón. E hoxe estamos con un deles, con Antonio. Que dinos, Antonio? Mira, isto é moi sinxelo. Para saber se realmente son pementos de Herbón, o que teñen que levar é o selo de denominación de orixe protexida. E ademais é que os nosos pementos teñen outras cousas que son inconfundibles, como é o sabor, a cor e, por suposto, se pican ou non. Moi boas, Antonio, ti produtor de pementos de Padrón, denominación de orixe Herbón. Perdón. Pemento de Herbón, non de Padrón. Claro, pemento de Herbón. De Herbón. En zonas de Reino Unido estáse vendendo pemento de Padrón como Padron Piper. Hasta que punto é correcto que o vendan? Eles poden vender pemento tipo Padrón ou variedad Padrón. Iso é legal, con tal de que poña de que origen é, iso non lle podemos nada, non podemos nada que fazer. Nós, para ser pemento de Herbón, ten que sair da envasadora xa cerrado. Como forma o viño albariño sale da bodeja e que es nombre, isto ten que salir da envasadora cerrado. Desde o punto de vista do consumidor, eu se vou a calquer restaurante, me poñen pementos de Padrón? Pemento de xa non se pode poñer en ninguna carta, teñen que ser pemento Padrón, variedad ou tipo Padrón. E pode seguir que te enseñe unha bolsa ou a factura. Estes pementos que anuncian como pementos tipo Padrón, pero que non pican? Esa é a variedad celta, non é pemento Padrón, é un pemento transgénico feito de laboratorio. Iso está mal posto, iso as autoridades aí sí que podían actuar. Xa non sabe igual que xa é plástico, a ver, vamos a ver, iso xa é plástico. Se non pica non nos gusta. No. E a xente saberá diferenciar os pementos de Padrón dos que non? Traevos aquí uns poucos pimentiños, collede por aquí. Que tal está? Moi bom. A ver. Que tal está? Ben. Este pica? No. A ver que tal está. Este ten un color que igual diste, non sei se picará. Buenísimo. A ti que che parece que se estén servindo en Reino Unido pementos de Padrón que se chamen Padron Peppers, pero que non se cultivan na zona de Herbón? Pois moi mal. Unha falacia. É que vamos, como vas a vender os Padron Papers eses de outros sitios? Ten que ser de Padrón. E ali encima seica non pican. Pois algún ten que picar sempre. Ti sabes como diferenciar os que pican dos que non? Non moi ben, non moi ben. Ca lingua. Sí, co paladar. Se nota aquí, os que teñen moita semilla pican. Iso non é unha pimenteira de Padrón. Estamos aí agardando segundiños de proba. Non te emociones, non te emociones. A ver, está bo ou non está bo? Pero pica. Está perfecto. Escollemos esta mesa porque non somente hai galegos, senón que tamén hai holandeses. Foi coller o máis grande, non coller o máis pequeno. No, pica. Este pica? Esta rica, sí, me gusta cuando los pican. Está muy bueno. A mí me gusta más si pican, entonces sabes que tiene mucho sabor. Los mejores son de aquí. Si no está de Padrón, no es.